A escritora Elizabeth Gilbert fíxose moi famosa co seu libro Come, reza, ama, no que conta a súa viaxe de descubrimento persoal. Ela escribiu: impresionarávos o insignificantes que parecen eses momentos ata que empezas a sumalos. É unha ledicia enorme ir vendo como, ao longo dos anos, o recipiente vaise enchendo con pequenas pezas de evidencia de que, despois de todo, quizáis a vida non sexa só escuridade e sufrimento. Esta proposta é moi sinxela. Trátase de dedicar un bocadiño cada día a pensar os momentos máis felices que experimentamos. Escribilos nun papel pequeno e gardalo nun bote ou nunha caixa. Podemos empezar a encher o bote a partir de hoxe. Ou podemos reflexionar sobre as cousas boas que vivimos, desde que comenzamos a quedar na casa sen saír. Para os máis cativos, pódeselles ir amosando cando os vemos moi contentos que garden algo que represente ese momento no bote. Por exemplo, se fomos ao cine, a entrada. Se os irmáns estiveron xogando, facer un debuxo dese momento. Se se divirtiron moito cun globo, ao rematar de xogar, gardar o globo. Sorprenderávos descubrir os momentos de felicidade que hai na vosa vida. Mesmo nos períodos máis tristes. Un amigo contoume que na súa casa, xunto coa súa muller e os seus fillos, van gardando cada un cales son eses momentos felices que van vivindo, e a fin de semana ou unha vez ao mes reúnense todos e van lendo que cousas felices lles foron acontecendo. Apetécevos comentarnos que situación bonita compartistes estes días na casa?